Boa entrada rexistrada no Sangoñedo para presenciar o primeiro partido do ano, o cal nesta ocasión coincidiu co derbi co Atlético Escairón. Había outro detalle máis que tamén sumaba no interés deste encontro, xa que Carolo, ex da SD, estaba no banquiño dos do Saviñao. O derbi comezou mal para os locais, que vían como subía o 0-1 ao marcador cun gol no minuto 2 obra de Carrasco. Os de Óscar foron a polo empate e tiveron varias ocasións para conseguilo, pero tiveron que agardar ata o minuto 40 cando Fran igualou o marcador. Na segunda metade os dous equipos foron máis conservadores e aínda que houbo algunha ocasión de gol, o derbi foise diluindo e cara ao final o empate xa parecía inamovible. Reparto de puntos para comezar o ano. A falta dunha xornada para rematar a primeira volta, a SD está oitava con 26 puntos. ¡Fuego, línea!